Entón os homes abandonaron a caza e cando se fixo de noite o gran lobo feroz saiu da súa gorida. Os dentes brillaban á luz da lúa e... Xa non hai lobos, avó. Fálase deles só para asustar os nenos. Sí, meu neno, sí que aínda hai lobos. Sí, poida que nos zoos. Oh! Que graciosos! Dime, avó, sabes que comen os esquíos? Sementes, landras de carballo, landras de faia, estróbilos... E quen come os esquíos? Ás veces os falcóns, pero sobre todo os raposos. E os raposos quen nos come? Os homes mátanos cando poden pola súa pel, claro, pero sobre todo porque os raposos lles comen as galiñas. E as galiñas preferimos comelas nós. Se os máis grandes comen os máis pequenos, quen come os máis grandes? Ás veces os homes, pero xeralmente son os máis pequenos. Se son rapaces, teñen que esperar a ocasión ou ben intentar provocala. E hai veces que os máis pequenos comen os máis grandes. Pero a ver, avó, volta a empezar. Digo eu que todo comezará nalgún lado, non? Pois claro, meu neno, mira, todo comeza, todo vive, todo existe, grazas ao sol. Ao sol? Pero por qué? Como é iso? Sí, sen o sol, a Terra sería un planeta morto como tantos e tantos outros planetas. Son fotón, partícula de luz. Seguro que vos acordades de min. Como me iades esquecer, non? Pero, a ver, recordade, fotón. A ver, dixenvos que a luz son eu. En fin, eu e os demais fotóns. E transportamos enerxía, queredelo ver. Vistes que golpe de enerxía lle acabo de meter? Xenial, verdade? Pois sí, é grazas a min que a enerxía, en fin, que a vida existe. Sí, a ver, quero dicir, grazas a nós. Pero resulta que somos unhas cousas minúsculas, pequeniñas, tanto que non vos é posible vernos. Pero crédeme, sí que sentide a nosa presenza. Pero como é que todo comeza co sol, avó? Porque é a base de todas as cadeas alimentarias. A súa calor fai que todo se desenvolva, todo o que nutre. Sen el non habería nada de todo iso. A ver, póñoche outro exemplo. Sí, claro, dime. Fixadevos, non parece que pase gran cousa nesta folla, Está tranquila, non? Pero facédeme caso, vais a armar. Acabouse este balbordo, Unha pouca orde, por favor! Corre, corre! Un oxígeno aquí. Que estabas pensando aquí? Non, aquí non! Un carbono, un carbono! Outro oxígeno, outro oxígeno! Pero que é todo isto? Estades tolos? Iso aí son azucres! Pero xefe, é bonito, non? Dixen Non lle vos parece? azucres, entendido? Anda, deixa estar. Este non sabe nada de escultura abstracta. Un carbono, un oxígeno, un hidróxeno, un oxígeno, así vale. Así, sí, de acordo, é un azucre. Veña, mandádemo a xiña.
enerxía que mantén a vida procede da luz do sol, toda a cadea da vida. E nós, cal é o noso sitio dentro desa cadea? Porque a nós non nos come ninguén. Pero nós comemos moitas cousas. Demasiadas con respecto ás nosas necesidades, sí, pero non sempre foi así. Mira, voucho explicar. Hai varias dúcias de miles de anos. Aquí che traio comida pros nenos. Só isto? Pois fíxate, estiven a piques de pillar unha besta así de grande. Ti e as túas historias de caza. Ves, meu neno, vivindo así tiñan sempre fame e era difícil satisfacer as necesidades do seu corpo. Graxas, 12 calorías, proteínas, 8 vitaminas... Oh, isto é pouco, non hai vitaminas dabondo. En fin, menos mal que estamos afeitos a vivir con pouco. Veña, xa está, deixa de pasar, deixa de pasar. Así é todo, un pouco máis de alimento non nos viña mal. Por fin, algunhas proteínas e unhas poucas graxas para as reservas. Xa era hora, as reservas estaban esgotadas. Cousa normal despois de 2 días sen comer. Oh, e mira, entre todo iso hai moi pouca vitamina C. É grave. Non che sei, habería yo que preguntar Pero aínda está dormindo. Oi! Axudádeme a sair daqui. Arriba! Pero que é o que pasa, mestre? Que é o que pasa? Isto xa o vin máis veces, pode ser perigoso, sí? A arteria pode romper e o sangue espallarse polo organismo. Habería que reparala rápido. Veña, hai que apurar, temos que selar esa greta. Veña, Plaquetón, a traballar, veña. E ti, Plaqueta, axiña por aquí rápido. Plaquetón, deixa de soñar que te necesitamos. E vos que facedes aquí? Agarrádeme que vou comprobar se iso aguanta mentres non chegan os outros. Todo ben, podedes pasar. Vamos! Iso sí que é unha obra ben feita, para que despois digan que as plaquetas non serven para nada. Isto non é normal. Os vasos sanguíneos non se deberían estragar así. Ai, ai. Oh. Ai, ai, ai. Mestre! Mestre! Ai, ai. Mestre! Mestre!
urxencia. Que é o que pasa? Informáronnos dunha falta total de vitamina C no organismo. É importante esa vitamina. Como se é importante? É fundamental. Sen ela haberá febre, anemia, os vasos sanguíneos estráganse e iso causa hemorraxias. É o escorbuto, unha enfermidade grave. Oh! Pero entón, mestre, hai que encargar axiña a fabricación de vitamina C. Ai, non, contra, non podemos. O organismo non fabrica vitamina C. Fai falta que veña do exterior, na froita, na verdura. Entón, que podemos facer? Nada, só esperar. Sí que van adiantados á súa época eses. Ai, Isto é o que eu temía, unha rotura dos vasos. É algo moi grave. Coidade de papá, nenos, volvo agora. Que? Onde vai agora? Que me di? Ai, ten febre. Non quero que se preocupe. Xa o amaño eu, estea tranquila. Volvo agora. Xa estou aquí. Ajá. Espere. Teño o necesario. Pero que é iso que trae aí? No. Oh, No. pensa de veras que con iso vai curar? Tenlle que dar isto, e mire de medilo ben. Tome, así abonda. Ai, non. Isto tamén, sí. Moi bo. Pero... Non hai discusión. Ten que seguir esta dieta durante 5 días e verá como todo vai ben. Mirad o que lle traio a enfermo. Vitamina C, 400 miligramos. Moi ben, que pase. Todo ben, podedes pasar. Isto está firme. Ajá! Xa case está acabada. Ben está o que ben acaba. Pero o medo pasámolo igual. Oh. 110 gramos de proteínas e 300 calorías de graxas. Isto está ben, pero que moi ben. A ver que está pasando no fígado. Para executar o seu pedido de colesterol necesito lípidos e ácidos graxos, mestre. Se non os teño, non os podo fabricar. Hai que ver que impertinente é. De que escola sae vostede? Se lle fixen un pedido é porque os materiais están aí, que están chegando. Aquí está a entrega de lípidos anunciada.
A que estades esperando? Fabricación inmediata de colesterol. Executen. A ver, como vai todo no noso sector? Non moi ben. E iso por qué? Pídeme que me ocupe do almacén de graxa e eu quero facelo, pero como vostede ve, isto non son reservas. Sabe vostede se me van chegar graxas asiña, aínda que só sexa unhas poucas. Mira o que ven por aí. ¡Reservas! Hola, amigos, chego cedo, que ben vou estar aquí. En fin, podémonos divertir un pouco. Hola. Estou ben, xa non me doe nada. Despois de todo, a min tampouco me vai vir nada mal. Grazas, mestre. Ves esta froita? É moi boa para a saúde, contén moitas vitaminas. Sí, pero claro, había que sabelo. É certo, fixo falta tempo para aprendelo. Non, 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 non. Oi, demasiado tarde. Non era nada fácil a vida dos nosos antepasados. Era máis difícil do que ti pensas. Veña! Veña! Sempre tiñan fame, sempre faltaba alimento, era unha vida ruda, e os alimentos non daban chegado para compensar o gasto de enerxía. Cando non perecían por causa de epidemias ou do escorbuto. E escorbuto, había que traer verdura e froita. Pero, avó, antes falamos moito dos festíns, daquelas comidas pantagruélicas que facían na Idade Media, acordaste? Reservadas para as elites, sí, para os señores, os príncipes, os reis. Pero para a xente normal non era así. E non esquezas, rapaz, que mesmo os elixidos tamén se arriscaban, daban exemplo. O esforzo físico era moeda corrente ata un punto que non imaginamos. Fíxate, mesmo cando non había combates, os valorosos cruzados podían percorrer 10.000 kilómetros a pé. Quen faría iso hoxe en día? Hoxe todo é doado, demasiado doado nos países modernos. Os transportes motorizados son moeda común, o sedentarismo, a alimentación demasiado rica, demasiado abundante, a falta de exercicio físico. Sí, agora todo é demasiado doado. E as cadeas da vida, esas que están no máis fondo das nosas células, as que rexen a nosa existencia, custelles funcionar ben, non estaban feitas para este equilibrio. En resumo, avó, se aprendemos a tratalas ben, a alimentalas ben, as nosas células pódense conservar para sempre. Conservaránse mellor, máis tempo, sí, pero sempre. A forza de irse renovando cando medramos, cando nos facemos vellos, acabarán por estar cansas, iso é evidente, e o noso organismo tamén. Ai, mira iso! Oh, que boa pinta ten!
Oh, mira iso, avó. Fai que che apeteza, verdade? Oi, sí, é certo. Tes máis fame? Non, a verdade, non, pero é como se... É como un desexo que ven de lonxe. Sí, sí, algo así. Xa, se puidese explicarche o que pasa nestes momentos no teu organismo, no teu cerebro. Reservas de azúcares e graxas hai suficientes. Reservas de proteínas hai suficientes. Cerramos o apetito, mestre. De acordo, adiante. Cerren o apetito, transmisión inmediata. Inmediata logo se di, pero mesmo cos medios que temos hoxe en día vai facer falta un pouco de tempo para que a orde chegue ao seu destino. Mentres tanto, pode pasar de todo. Podíamos permitirnos un pouco de pastel. Un organismo novo como este necesita bastante azucre. Alimento á vista! Sí, vale. Dean a orde de collelo. Orde do cerebro primitivo, alimento á vista, hai que collelo. Pero a que anda este fósil? Que é esta teima? Non máis alimento, cerren o apetito, barbudo cheo de pó. Nunca hai demasiado alimento, hai que collelo cando se presenta, vello barbudo, vostede tamén. Veremos se me di iso a cara, residuo vello. As ordes que chegan do cerebro non son sempre sinxelas. Os recordos que subsisten, os instintos de moi lonxe, o cerebro moderno non sabe dominalo sempre ben. Toma, meu neno, isto non che pode facer mal. Graxas 230 calorías, proteínas 130, azucre un pouco máis de 200. Alto! Basta de graxas, xa chega ben de calorías. E as vitaminas moitas, non? Ala, en fin, terá que valer así. Ei, non botedes máis graxas nin máis azucres. Non gastamos suficiente, comemos demasiado. Parade! Ai, non, vostede hai, o este nunca está contento. Se non hai abondo, choromica, e cando hai demasiado, protesta. É que non é doado manter un bo equilibrio. Non é nada fácil ese equilibrio. E os excesos que se acumulan acaban por ser tan perigosos como a escaseza. É que comemos moito na vida. Mais ou menos 615.000 veces. Pois sí. E toda esa alimentación ven do sol? Sí. A carne, o leite, o queixo, as verduras, a leituga, o oxíxeno que respiramos. Sí, todo iso que alimenta as nosas células ven do sol. Gordecho, toma. Dime, Pedriño, non che parece Está que o bo, teu can está repoludo como o seu amo a conta de non facer nada? Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie, la vie, la vie, la vie.